Informativo local. Televisión de Cerceda. Moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información. Hoxe venres día 13 do mes de febreiro. Imos na radio, na televisión de Cerceda. Se queren por internet, na nosa canle de YouTube TV Cerceda ou en rtvcerceda.com tamén nos poden seguir. Hoxe falaremosles de que a semana que ven, o mércores da semana que ven, haberá o pleno dos presupostos. Tamén falaremos de que aínda quedan plazas para esa excursión a Ribadeo que vai a ser a finais deste mes. Falaremos do Antroido, que xa está aí, perdón, e que mañán sábado teremos sábados de baile. Hai unha laconada que organiza a Comisión de Festas de Queixas, tamén a finais de mes. Falaremos do aniversario do Colexio Cruce e tamén da renovación do carnet de fitosanitarios básico. Aínda quedan plazas para o partido de baloncesto, falaremos dese novo centro de transformación en Pedamúa e tamén de unha nova xornada de administración cerca de ti. Informaremos sobre eso. Tamén recordamos que esta fin de semana hai un torneo galego de pádel de menores nas categorías de menores nas pistas de pádel de Cerceda. En canto aos deportes, os encontros da fin de semana, repasaremos o calendario. Algúnas competicións paran por mor do Antroido, algúns encontros xa se disputaron na xornada de onte, outros se disputan hoxe, saberemos cales e tamén os resultados. Por último tempo, para mañán sábado teremos unha transición, unha xornada tranquila. Non se anuncian precipitacións, incluso veremos o sol, algo que irá cambiando de novo o domingo. Deso falaremos o remate dun informativo que agora comeza. Como decíamos a comenzo dos titulares, esta próxima semana vai a ter lugar o pleno dos presupostos. Será o próximo mércores, día 18, donde haberá un pleno extraordinario. Será, perdón, a 1:30 da tarde no Salón de Plenos da Casa do Concello, un pleno que poderán seguir íntegramente na radio e na televisión municipal de Cerceda en directo e tamén por internet na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Isto será o próximo mércores, día 18, pleno extraordinario a 1:30 no Salón de Plenos do Concello, cos puntos no orden do día seguintes: a ratificación do decreto da alcaldía número 88, outro punto será a modificación da ordenanza fiscal 18 que regula a taxa polo uso de instalacións no parque acuático, e o máis importante será o terceiro punto, que serán os orzamentos do ano vixente, do ano 2026, do 2026. Eso será, insistimos, o que poden ver este próximo mércores, día 18. Sobre estes presupostos, escoitamos o que nos decía o alcalde na última charla que mantivemos con el. Estánse redactando os últimos documentos, polo tanto, eu agardo que durante o mes de febreiro poidamos levar a pleno e previsiblemente aprobar ese orzamento do ano 2026, que é moi importante. Iso vai nos a dar unha velocidade de cruceiro trascendental. A hora de resolver cuestións como as que antes citaba, como o campo de fútbol do San Martiño, darlle ese derradeiro enfoque, incluir todas as obras financiadas, que tempo teremos, sen dúbida, para falar delas, acabar co aparcamento da Igrexa de Meirama, que neste momento está autorizado por patrimonio, e despois o que a min burdamente me gusta chamarlle as cousas pequenas, as sinalizacións, as limpezas de cunetas, determinadas cuestións, incluso que moitas veces nos piden os veciños e as veciñas, que nese sentido pois temos unha mochila de peticións e de solicitudes moi importante que temos que resolver, porque lóxicamente teñen a paciencia de esperar, e que nós sempre desenvolvemos e impulsamos sempre que cumplan con un criterio obxectivo de necesidade. Quero dicir, as señais obviamente ubícanse cando son necesarias e ten que haber un informe técnico que así o xustifique. As limpezas de cunetas pois tamén, sen dúbida, seguen un criterio técnico, e aí é onde estamos enfocados, en tratar de impulsar todas esas cuestións que, como digo, temos unha mochila de peticións, de demandas ben xustificadas, moi importante, e que eu estou ansioso por resolver. Cambiamos de tema para falarlles agora desa excursión a Ribadeo, porque se convocaba ou se abría o plazo esta semana para unha excursión a Ribadeo
que vai a ser o día 28, sábado 28 deste mes de febreiro, excursión cun só día, con xantar incluído, e que de momento aínda quedan prazas de un segundo autocar. Poden anotarse se queren na terceira planta do Concello, presencialmente polas mañáns, ou poden anotarse por internet, nun formulario que atoparán na web municipal e que todavía aínda hai prazas. O precio é de 30 euros por persoa, que incluye o autocar, a viaxe en autocar, incluye o xantar e as visitas guiadas. Se queren anotarse, están a tempo. E se queren tamén obter máis información, poden chamar ao teléfono 981 68 60 68 polas mañáns. En canto ao Antroido, pois xa está aquí, xa comeza esta fin de semana e se vai a prolongar durante varias semanas varios actos relacionados co Antroido. Pola súa parte, o Concello de Cerceda organiza o martes que ven, día 17, martes de Antroido, unha festa infantil e xuvenil no pabellón municipal de Cerceda a partir das 4 da tarde e ata as 8, un festival xa tradicional no noso Concello. Como é habitual, haberá todo tipo de hinchables e atraccións para os presentes, tamén chocolatada para todos. Eso será, insistimos, o martes de Antroido, martes 17, día festivo. Pero xa tamén comeza o Antroido Veciñal de Cerceda. A Asociación Cultural Lucerna volve a organizar o Antroido Veciñal de Cerceda. Mañán sábado xa será a saída do Choqueiro. Mañán sábado 14, saída do Choqueiro, e despois a semana que ven será o sábado 21 de febreiro cando teña lugar o Antroido Veciñal de Cerceda no campo da feira a partir das 5 da tarde en Cerceda. A temática deste ano será a Cerceda Fashion Week by Zaraeosa. Contan coa colaboración, como sempre, dos veciños e comerciantes de Cerceda e tamén o propio Concello de Cerceda. E máis adiante, en Meirama, a Comisión de Festas de Meirama organiza o Antroido en Meirama. A Comisión de Festas de Meirama organiza para o sábado, día 7 de marzo, unha festa de Antroido a partir das 6 da tarde no campo da Festa de Meirama. Haberá degustación gratuita de filloas e orellas coa lectura do testamento e a partir das 8, concurso de disfraces con premios en metálico para o mellor disfraz, tanto en adulto como en infantil. A partir das 9 da noite, música co DJ Javi Eiroa. Haberá carpa e calefacción e colaboran nesta organización tamén os veciños e comerciantes de Meirama e tamén o Concello de Cerceda. Mañán sábado hai sábados de baile. Mañán sábado día 14 hai sábados de baile. De 7 da tarde a 10 da noite actuará o dúo Matices. Lembren que é no local social de Cerceda, no edificio do Museo do Moucho, na primeira planta. Sábados de baile, mañán 14, de 7 da tarde a 10 da noite, co dúo Matices. Por outra parte, a Comisión de Festas de Queixas organiza a primeira laconada veciñal de Queixas. Vai a ser o próximo sábado 28 de febreiro, ás 2 da tarde, no campo da Festa da Veleira. Precisamente, o mellorito, previamente, haberá sesión vermú. Será a 1 da tarde. E despois haberá, despois dese gran xantar, esa gran laconada veciñal, haberá a partir das 8 música co dúo Reflejos. Así que tome nota, o menú a base de cocido, piño, agua, refrescos, café, postre, chupitos, etc. Moita comida, está a coñada veciñal, e que se alguén quere anotarse, os tickets están dispoñibles no bar Pallas ou no bar da Estación, tamén no bar Morriña ou na cervexería O Parque, ou con calquera dos membros da Comisión de Festas de Queixas. O último día para poder retirar os tickets será o próximo día 22. Os precios para os adultos, 35 euros, e para a rapazada, 15 euros. Haberá tamén carpa climatizada. Continuamos co aniversario do Colexio Cruce, o 50 aniversario do Colexio Cruce que se produce este ano. En concreto, o día 21 de xaneiro foi o aniversario do día en que fai exactamente 50 anos no Boletín Oficial do Estado se publicaba a orden de creación do Colexio O Cruce, naquele momento chamado Colexio Nacional Mixto de Educación Xeral Básica, EXB.
O cruce ten previsto celebrar o aniversario con diversas actividades ao longo do curso. Unha delas será unha festa aberta ou romería programada para o sábado 14 do próximo mes de marzo no propio recinto escolar. Están chamados a participar comunidade escolar, exalumnos, exprofesorado e desa parte tamén decille que na parte musical se encargarán alumnos e exalumnos nunha mostra da viveza musical que deu este colexo. Ali estarán grupos e artistas tan salientables como Cénzar, Mr. Camándula, Carlos Senderal ou Broa. Tamén están á venta os tickets para o xantar, uns tickets que poden retirar directamente no colexo e poden asistir a esta xornada ou van asistir a xornada pois mestres, mestres actuais, exalumnos, alumnos actuais, todos aqueles involucrados de algún xeito en este recinto. Decir que haberá tamén unha exposición de fotografías históricas, visitas ás instalacións e tamén haberá sorpresas. Decir, polo tanto, que todo está preparado para o día 14, pero haberá tamén máis actos ao longo deste curso. E tamén dende a Oficina de Rexistro do Concello de Cerceda nos informan a todos os veciños que aqueles que teñan caducado ou vai a caducar o carné de fitosanitarios básico ten 10 anos de vixencia, se o teñen caducado ou vai a caducar ali na planta baixa da Casa do Concello, no rexistro, poden atopar información e os documentos que se precisan para facer a renovación ou o telo por primeira vez. As competencias son da Xunta a través da Axencia de Calidade Alimentaria, pero poden presentar a documentación telemáticamente a través do Concello ou a través da propia Xunta. Tamén poden dirixirse presencialmente á oficina rural que ten a Xunta en Ordes. En canto ao partido de baloncesto que vimos anunciando, aínda quedan prazas. O venres 20 de febreiro, o venres da próxima semana, o Concello de Cerceda, en colaboración co equipo Básquet Coruña, invita a xóvenes ata 18 anos a ver o partido de baloncesto entre o Básquet Coruña e o Estudiantes, ambos na segunda categoría do baloncesto nacional e xogando por voltar á Liga ACB. Será ás 9:15 o venres que ven, día 20, no Coliseum da Coruña. A inscripción está aberta, pero as plazas son limitadas. É gratuito. Poden inscribirse nun enlace web que atoparán na páxina web do Concello ou nas redes sociais do Concello. Se teñen algunha dúbida, poden chamar ao teléfono do Concello 981 68 50 01. Máis temas, falamos agora de unha nova xornada de administración cerca de ti. O martes, día 3 de marzo, ás 11 da mañán, no Viveiro de Empresas de Cerceda, no polígono do Acevedo, se organiza unha nova xornada divulgativa sobre a administración pública e a súa accesibilidade. Ali se vai a falar e se vai a explicar como se fan os trámites ou como facer trámites e xestións as máis frecuentes, como poden ser resolución de dúbidas, obtención do certificado digital, o número clave permanente para poder relacionarse electrónicamente coas administracións públicas. Son unhas xornadas gratuitas, pero poden, se queren, anotarse previamente. Poden chamar o teléfono 881 981 553, 881 981 553, ou poñese tamén en contacto cos servicios sociais nas oficinas municipais do Concello de Cerceda. Recordámosles tamén que esta fin de semana se celebra un torneo de pádel de menores en Cerceda. Esta fin de semana se celebra o terceiro circuito de menores Padel Prix. O torneo se celebrará este sábado e o domingo nas pistas de pádel de Cerceda. Un torneo que contará con competicións nas categorías Benxamín, tamén na categoría Levín, na categoría infantil, cadete, junior, tanto masculino como femenino, e que se volve a celebrar en Cerceda este campeonato galego. En canto aos partidos da fin de semana, algúns xa se disputaron onte, outros se van a disputar ao longo de mañán e de pasado mañán, e hai xornadas que se paran polo mor do Antroido. Na primeira categoría, Galicia si hai Liga e o Queixas xoga en Santiago contra o Calo. Calo Queixas. O partido é o domingo ás 5 da tarde no campo de Calo.
un encontro de novo importante para o Queixas, para seguir con esa boa línea de xogo e de resultados, aínda que está tendo mala sorte nos últimos minutos, pero aínda así o Queixas sigue sumando puntos e pretende seguir facendo este próximo domingo, ás 5 da tarde. Calo Queixas na primeira categoría Galicia. Non hai xornada na terceira categoría Galicia, nin tampouco no fútbol femenino. Tampouco hai xornada nos xuvenís e os cadetes si disputan xornada. O Atlético Cercedense cadete, líder intratable da categoría, recibe o Pallosaco, pero o encontro se aplaza para o mércores da semana que ven, mércores día 18 ás 6 menos cuarto da tarde no Roxo. Os infantís non teñen xornada e si teñen os alevíns. O alevín A xogará este sábado, é dicir, mañán, ás 12 menos 20 no Roxo. Atlético Cercedense, alevín A, Oza Cesuras, mañán sábado ás 11:40 minutos no Roxo. Pola súa parte, o Atlético Cercedense alevín B xogou unha xornada de onte e perdía na casa contra o Betanzos B. Atlético Cercedense alevín B 0, Betanzos B 0, xogado onte pola tarde no Roxo. Os benxamíns si xoga o equipo A e xoga tamén mañán sábado no Roxo, Atlético Cercedense benxamín A, Oza Cesuras, mañán sábado ás 10:30 da mañán no Roxo, e o Atlético Cercedense benxamín B xogou onte e vencía na casa. Atlético Cercedense benxamín B 3, Carral B 2, xogado no día de onte. E os prebenxamíns xogan hoxe. Atlético Cercedense prebenxamín Calasanz B. Hoxe, venres, ás 6 da tarde no Roxo. No fútbol de veteranos, si hai xornada na segunda división, hai un San Martiño Teixeiro o domingo ás 10 da mañán en Pontepedra, en Cabaleiros, e hai un Barallobre Cerceda, mañán sábado ás 4:30 en Barallobre. Na segunda B de veteranos, Juventud Latino Rodís, mañán sábado ás 8 da tarde en San Pedro de Visma. Sorte a todos eles. Bueno, en canto tempo, mañán temos un lixeiro respiro. Galicia mañán quedará transitoriamente na influencia das altas presións, entrando en forma de cuña polo suroeste. Mañán teremos xornada donde pode haber algún chubasco illado a primeira hora, pero xa pola mediodía e pola tarde o tempo será seco, con apertura incluso de grandes claros. Poderemos ver o sol. Pola noite irá entrando unha nova fronte que traerá de novo ceus cubertos con posibilidade de orballos na mitade oeste xa para a xornada do domingo. As temperaturas sufrirán un lixeiro a moderado descenso, teremos máis frío e notarás especialmente nas mínimas. En canto os ventos soprarán do norte moderado e irá virando a suroeste cara a noite segundo vaya entrando esa nova fronte. Pois co tempo rematamos o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes, adeus.